Investigan o incendio intencionado dun coche en Camariñas. Unha das hipóteses é un axuste de contas entre furtivos relacionado co último comiso de centola ilegal na vila, pero tamén hai abertas outras opcións. Empezou a arder pouco despois da medianoite nun calexón con entrada e saída, pero protexido de miradas alleas. De feito, ninguén viu nin escoitou, e o coche ardeu. Estaba completamente queimado. Xa fora extinguido as llamas a case a totalidade polo Protección Civil. Dixeron xa que había necesidade de arrefrialo porque ainda había bastantes puntos quentes. Tanto ardeu que sacaron modelo e cor pola matrícula, un Ford Fiesta de cor vermella con sorpresa dentro que deixou unha man de momento anónima. Unha vez arrefriado, xa nos podemos acercar a inspeccionalo por dentro e comprobamos que había unha pedra de grandes dimensións entre os dous asientos, polo que sospeitamos que é unha prueba clara que é intencionado. Alguén a lanzou, sola non cae. Non se descarta que mesmo usara un acelerante, o que aínda non se sabe quen e por qué, pero fálase e investígase. Barallas un axuste de contas entre furtivos relacionado co último comiso de centola ilegal en Camariñas. 74 kilos de marisco ilegal que ás portas do Nadal supoñían cartos, pero que se frustrou. Neses baixos fondos onde todos se coñecen, culpan o dono do coche do sopro. El mesmo ten antecedentes por furtivismo e descoñecidos na vila e tamén nos ambientes policiais, pero Ruxe vai máis alá e coa boca pequena comparan este caso co doutro veciño que encargou o incendio do seu propio coche para cobrar o seguro. Sábese que o home non estaba esa noite na casa porque foi pai. A súa nai, como titular do Ford Fiesta de cor vermella, xa presentou a denuncia no cuartel da Garda Civil de Camariñas, que non descarta ningunha opción.